Muchas gracias, Felipe Guiado, por esta exposición na que quedou de manifesto esa especie de paradoxa, non? Na que actualmente existe ou pode existir na investigación moita colaboración de tipo internacional a nivel de proxectos ou a nivel de outro tipo de mecanismos e, sin embargo, pois levar eso a xestión daqueles espacios non fronterizos, pois o patrimonio fronterizo é moito máis difícil, non? Tomamos, ou dado que está aquí a presidenta, tamén seguro que toma nota desa chamada de atención, non? Ou dese dixerato de que temos que contar tamén con Irlanda. Non hai moito que houve que un ano pasado se celebrou un coloquio, unha xornada sobre Galicia e Bretaña. Eu estou seguro que Irlanda como nación celta pois tamén chegará ao seu momento, non? E de feito, xa hai uns anos houve un simposio no cual se tratou dos finisterres atlánticos, incluída Irlanda. Bueno, agora imos a ter o debate, a mesa redonda debate, a fronteira, o título é a fronteira como xeradora de patrimonio. Eu vou facer un comentario de 5 minutos, tan só, porque vamos con certo retraso. En relación co que vamos escoitar esta mañá, fundamentalmente, pois creo que quedou claro que a fronteira, o seu concepto de fronteira, tal como entendemos na actualidade, pois é un concepto anacrónico, non aplicado ao pasado. É certo que incluso en coloquios en congresos, non neste, felizmente, pero teño asistido a coloquios ou congresos nos cuales dedicados ao estudo da fronteira no pasado, nos que este anacronismo se puñía moi de manifesto. Este manifesto, sobre todo, por exemplo, en que se estudaba aquelas fronteiras que existen hoxe, pero non aquelas que non existiron. Fernando Bouza recordaba esta mañá que hai un rato que a fronteira que Cola de Aragón era a mesma que con Portugal, non? Na época moderna, ou a de Navarra, non? Pero como estas fronteiras desapareceron a veces, pois os investigadores teñen tendencia a ir ao estudo no pasado daquelas que perduran porque se consolidaron os estados. Pero este anacronismo digo, moi evidente a veces nos libros ou congresos, reunións que se fan sobre isto. A fronteira, máis ben, na época moderna, a fronteira hai que ver efectivamente máis como un espacio, como un confín, non? Como un confín ou como un espacio flexible que non é unha raya, o sea, que se dá un paso, non? Unha travesa dun país a outro, senón que digamos que hai un territorio máis ou menos indeciso, non? Indeciso, que é vivido de forma distinta, que é visto de forma distinta, vivido, non? Polos veciños que están aí ou polas autoridades que están lonxe, pero en todo caso, na raya de Portugal e Ourense, para os veciños a facer acordos sobre pastos, sobre rozas, era o mesmo que os portugueses e galegos, era o mesmo que facíalos dentro da provincia de Ourense, entre concellos que só eran de Ourense, non? Eso hai moitas probas de que era así, non? Claro, a fronteira construí patrimonio fundamentalmente cando se afirma como fronteira, non? Se afirma cando os confins pasan a non ser espacios de vecindade, senón espacios de enfrontamento. No caso de Galicia e Portugal, creo que está bastante claro, a partir da guerra tamén na fronteira de Castela, Extremadura, Andalucía, a partir da guerra de 1640, non? E porque justamente nese momento, que é unha cousa insólita en Galicia, porque é a primeira vez, non? En o norte de Portugal, decía o Mouriño de Pazos, nunca viron a guerra estes veciños, pero despois viron a guerra, non tanto como Extremadura, pero o suficiente, non? Entón, sacando neste momento, pois realmente se crea o patrimonio, ou que hoxe temos patrimonio de fronteiras, e tamén a separación intelectual, especialmente evidente nas elites, non? Nas elites, que é o que se afirma fundamentalmente desde a guerra, é moi evidente que na parte galega, tamén polo feito de que as elites galegas se foron castelanizando desde tempo atrás, pero afirmase esta
esta separación ou este muro simbólico, non? Entre xentes, isto é moi evidente logo en Sarmiento, non? Cando fala da emigración de Galicia a Portugal, comenta, non? Critica, dice, os galegos aportuguesados, non? Dice que é a peor calaña que hai. Dice, van a Portugal, dice, ven todos os vicios, con todos os vicios, que ninguna virtude, non? Entre os vicios, pues menciona, dice, roubar, etc., hasta, dice, la torpe lujuria a la portuguesa, non dice, non? Pero, bueno, é unha visión dun religioso que tamén está, non? Está descontento de que os emigrantes que retornan de Lisboa ou do Porto veñen do mundo urbano e teñen unhas pautas de comportamento distinto aos labregos. No mesmo sentido, o crego Ulloa, o Gonzalo de Ulloa, dá tamén unha visión negativa destos emigrantes retornados e dice que perden o respeto ao sujeto máis venerable, incluído o párroco. Entón, aí está esta visión negativa que reflexa, creo que, fundamentalmente, unha certa separación das elites, pero este muro simbólico. Pero tamén, ao mesmo tempo, a fronteira crea tamén un outro tipo de patrimonio que crea os rayanos, non? Porque se non hai fronteira, non hai rayanos. Depois, unha vez que se crea a fronteira, existe, non? Ese tipo que tanto da parte galega como da parte portuguesa, non? Isto tamén está bastantes mostras o cura Gonzalo de Ulloa, non? Que fala dos rayanos ou rayanos de Galicia e Portugal como persoas que son indóciles, non? Indóciles, etc., que el critica moito por comparación a outro tipo de feligreses, non? Que son moito máis dóciles e menos conflitivos que os que están dunha parte ou outra da raya. Este concepto non sabía está difundido na literatura, novelas, etc. E dicía o profesor, creo recordar o profesor Rodríguez Lapa, que hai que ter cuidado con estes arraianos. Bueno, en todo caso, a fronteira como tal, política, non existe, non saben, hasta 1860, un tratado que levou, un tratado de 1964, un tratado que levou moito costou moito traballo facer, especialmente na provincia de Ourense, anos, non? Para estacar, non? Para, digamos, que fixar a raya, hai que, decir, había tanta falta de instrumentos que botouse mal do tombo da raya de 1539, no caso portugués, non? Buscar documentación, repito, moi antigua para ver por onde iba. Claro, isto non impediu, logo, a fronteira política, lógicamente, non impediu que a nivel de xente seguise funcionando como confins, é dicir, o lazo de vecindade, etc., de emigración, un problema moito que é bastante estudiado, e tamén, na actualidade, eu creo que o feito de que a fronteira, como tal fronteira, non exista, desde a entrada na Comunidade Europea, eso non significa que continue existindo outro tipo de fronteiras como son os muros simbólicos, non? Recientemente, no traballo no libro excelente de Ramón Villares, Identidade e efectos patrios, pois incluíse un capítulo referido a relacións de Galicia e Portugal, en onde fala precisamente da dificultade de derribar por completo estes muros simbólicos que siguen existindo, non? Coloquios como este contribuyen a que vayan desaparecendo. Bueno, isto é o que tiña que dicir. Non sei se os ponentes queren falar 5 minutos ou cada un, ou simplemente pasamos a preguntas, non? A intervencións do público. Tamén pregolles, como se decía, como comentei na anterior, despois da conferencia do profesor Fernando Bouza, que as intervencións sean moi precisas, é dicir, que breves. Sí, bo día. Son Xesús Rodríguez da Asociación Un Día Vivo e o colectivo A Forneiriña pola defensa do patrimonio. Hai un artigo da Lei do Patrimonio Cultural de Galicia que me interesa en especial a vosa opinión. É o artigo 94 que dice que pertencen ao dominio público todos os obxectos, restos materiais e evidencias arqueolóxicas. Quero ver un pouco a repercusión práctica deste artigo.
E logo hai outro tema que considero de especial importancia e que non se cita, que é a declaración da UNESCO relativa á destrucción intencional do patrimonio cultural. Esta é unha declaración do ano 2003 que saliu a raíz daquela destrucción dos Budas e que dice que a de aplicación tanto pode ser en tempo de guerra como en tempo de paz e remata vinculando a defensa do patrimonio ou a súa destrucción como unha violación dos dereitos humanos e do dereito internacional humanitario. Digo isto a conto do patrimonio, en especial o patrimonio arqueolóxico distribuído polo territorio galego, que hoxe está nunha situación de total indefensión e de amenaza certa de destrucción, posto que, como evidencias temos, os últimos incendios e aqueles traballos forestales que se están levando a cabo porque non hai nin sinalización nin ninguna medida máis elemental de prevención. Interésame, polo tanto, a vosa opinión sobre estes dous aspectos. Non sei moi ben que se refere ao primeiro, pero quero comentar unha cousa interesante sobre o segundo. Efectivamente, nos últimos anos, e por mor, sobre todo, dos conflitos que están a pasar, que non só están destrozando o patrimonio, senón que está ocurrindo algo que tampouco é novo na historia da humanidade, pero tal como se manifesta agora é moi novo. Está pasando que o patrimonio convertese el mesmo nunha arma para facer dano, para destrozar o adversario ou para reforzar as posicións propias. Entón, nun contexto en nos que os actuais conflictos están en moitísimos sitios, non só destruindo o patrimonio, senón empregando o patrimonio como un arma máis de combate e, polo tanto, o primeiro que sale realmente perjudicado é o patrimonio, se está agora desenvolvendo uns debates, un diálogo que va moito máis aló da documento da Convención Mundial que citas do ano 2003. Agora mesmo quería confirmar unha cousa porque se me vai a memoria. Non sei se xa se acaba ben de aprobar ou está a punto de aprobarse, que de feito baseadose en estas evidencias, en estas reflexións, se declare as destruccións do patrimonio en contextos de conflitos deste estilo crimen contra a humanidade e que, por tanto, poda ser perseguido polos tribunales e as jurisdiccións internacionales. O que se está concentrando, ou podo dicirlo porque, ademais, a nosa organización, a nosa Asociación Europea reforzou varias destas solicitudes porque parece que a forma máis práctica de poder pelexar contra isto é darlle esa consideración de crímenes contra a humanidade aos atentados de destrucción de patrimonio no caso concreto de conflitos deste estilo. A cuestión clave e o que me interesa resaltar é que esta convención fala tamén de tempo de paz, xa non fala de guerras. E quero aludir ao caso galego, onde o patrimonio arqueolóxico, en especial o caso dos petróglifos, están totalmente a mercede de calquer da destrucción tanto dos incendios como dos traballos forestais. É dicir, a convención interésame para que isto se teña en conta no caso e no contexto galego actual. Non, porque sí, a observación é oportuna, pero non penso que necesite comentarla en sí mesma. O primeiro que quero dicir é que felicito a Carial pola súa intervención, basicamente porque considero que ten casi dimensións de lección magistral e aparte, no eido persoal meu, que coincide basicamente coa miña liña de pensamento, non? Vamos a ver, eu estou aquí polo interés politolóxico e histórico que ten o tema da fronteira. Vamos a ver, eu reivindico e defendo a legitimidade da fronteira como feito diferencial. O mellor choca un pouco coa liña editorial destas xornadas, pero como é miña, teño liberdade de pensamento, a manifesto públicamente sin ningún tipo de embozo. Entón eu entendo que nun mundo idílico podese pensar que desaparecen as fronteiras.
a realidade material, virtual, ou como se queira chamar, é tangencial dos tempos actuais, é completamente distinta, non? Eu penso na dimensión ontolóxica, entendendo o termo no sentido grego do termo ontos, usar no sentido diferencial. A parte, digamos, de, en fin, con toda a tristeza que produce calquera persona honrada de conciencia, pois imaxes como a que aparecen neste momento na pantalla, non? Entón, o debate sobre a comunidade de patrimonios e tal, eu penso que se remonta, se queremos darlle unha certa solución, pois é algo tan sinxelo como apelar, digamos, a antropoloxía, non? A diferenciación humana. Entón, penso que a fronteira, cando se trata de Portugal, falei onte deste tema un pouquiño, eu entendo perfectamente a liña de castelos que hai en Portugal. Entendo tamén, ainda que teña certo componente cuasi cómico, pois eses controis que se fan todos os anos co tema do río Miño, etc., que invada ou non invada unha das orillas ou das ribeiras, etc. É dicir, eu parto desta base. Que a fronteira triste ou certeramente, pois ten que existir. En fin, isto pois é unha cuestión de tipo, digamos, politolóxico, etc., pero penso nela. Para ir a preguntas puntuais. Por exemplo, sempre se entendeu que a fronteira representa, pois eso, unha diferenciación entre dous povos máis ou menos lonxanos, non? Cando se produce o feito alemán da caída do muro de Berlín, alemáns entre alemáns, en opinión de Felipe Criado, eso como tería que definirse. E despois outra cuestión, a referencia que se fixo en algunha ocasión na súa intervención ao tema das cataratas de Iguazú. As cataratas de Iguazú, patrimonialmente, a parte, digamos, da dimensión que se queira dar de tipo, en fin, filosófico, de que son da humanidade, etc., realmente, que país pode reivindicalas como propias? Cataratas de Iguazú, de que son? De Brasil, de Portugal, de Argentina, de Paraguai, de quen son? Pero claro, isto nos remonta un pouco, se facemos certa transpolación de feitos. Xa remato, Saavedra, os rematos son moi breves. Entón, que pasa? Facer certa transpolación de feitos a cousas de tipo histórico nas guerras do continente americano, pois é que sei, a guerra do Chaco, o canal de Beagle, etc. Bueno, deixo aí porque se me está premiando para rematar. Moitas gracias. Eu non estive esta semana, a mellor vostedes sí que ten estado nas jornadas que moi originales, pola convocatoria moi original dos Patrimonio dos Ríos, pero seguramente aí onde se podía ter contestado e debatido o tema das cataratas de Iguazú. Eu non sei como, tampouco son especialista, non teño estudiado o tema, e a mellor Luís Fontes, que conoce ben Brasil, pode tamén contribuir ao debate, pero de feito é un exemplo moi interesante. A quen pertencen as cataratas? O sitio no que están ou a quen pon a auga? Fago a pregunta por tema fronterizo. Xa. En fin, non, creo que tería sido seguramente nas jornadas dos ríos un exemplo precioso para tratar. E voltando á primeira cuestión, do muro de Berlín, tampouco teño moito a decirme. É dicir, me parece que, de feito, estuve tentado de poñer unha imaxe do muro de Berlín, porque é un exemplo precioso, perfecto, do que moitos de nós somos testigos, de unha fronteira que se crea artificialmente nun momento, que foi moi forte hasta o punto de que aínda hai cousas na política, na sociedade alemana que están marcadas por esa fronteira que unha vez existiu, pero que en un certo momento tamén se aplana, se desfai a fronteira e se patrimonializa de feito os restos da fronteira de xeitos moi interesantes. Moitas grazas. Son Iago Seara e quero facer unha pregunta a Fernando Bouza moi concretamente, moi concreta. Se me referiuse en un momento ao fenómeno das imprentas, non? Que papel pudo ter, que ten datos ou sugerencias a esta cuestión da imprenta de Monterrey con respecto a esa situación tan estratégica ou táctica con respecto ao tema de fronteiras?
E outra para o amigo Felipe, referente a este imaxe que todavía está cargando o ambiente, nada leve, cargando moi fortemente. Hai o exemplo do Mediterráneo que de cotío continuamente está aí acumulándose no imaginario colectivo unha serie de imágenes que tamén poden ser paradigmáticas e a súa solución, como se resolverá isto xa no ámbito da Comunidade Europea, como vai a abrir unhas novas sensibilidades de cara a comprender a feito da fronteira e o patrimonio que se está derivando de tipo de material continuamente, tendo en conta de que o Mediterráneo sempre foi un mar fronteira, non? Pero ao mesmo tempo un mar onde circulaban todas as bondades culturales de distintas épocas, nada máis. Sí, gracias. Imagino que preguntamos por la imprenta incunable de Monterrey. Bueno, lo interesante del asunto es que se trata si no recuerdo mal, de un impresor itinerante que ha estado también en el norte de Portugal, en Braga, etcétera, etcétera, y que realmente nos presenta un caso bien curioso de cómo la utilización de las categorías nacionales sobre el mundo de la imprenta y de la producción de libros han terminado por volverse, digamos, ineficaces. En ese sentido, yo creo que lo que nos encontramos es con un ejemplo de un impresor con una imprenta móvil que se va trasladando y que no responde, por lo tanto, al modelo de las fronteras. Es un ejemplo de vida sobre las fronteras. Hasta el punto de que una institución tan prestigiosa como The British Library ha decidido cambiar el sistema de organización de los modelos de la calificación de incunables, que tradicionalmente se habían dividido en incunables portugueses, incunables españoles, incunables franceses, etc. Y ha pasado a privilegiar una situación que predominan las lenguas y los asuntos. De forma que el característico sistema con el que se ha construido una parte de nuestro imaginario intelectual, que es el sistema nacional, la imprenta en España, la imprenta en Portugal, la imprenta en los Países Bajos, etcétera, etcétera, está a camino de cambiar, y vamos a fijarnos más en los impresores, que son figuras con un lugar de nacimiento y que, sin embargo, han recorrido toda Europa, sobre todo en estos tiempos iniciales. Por ejemplo, estoy pensando en Valentín Fernández, el gran impresor de Lisboa, que es un impresor moravo, de la zona de Bohemia, y que hoy en día su producción, que durante mucho tiempo se ha considerado una producción al servicio de la corona portuguesa, ha pasado a ser una producción al servicio de la colonia de mercaderes alemanes de la Natio Germánica en Lisboa, y ha cambiado totalmente nuestro imaginario de la propaganda, que ya no es una propaganda nacional, sino que es una propaganda from below, una propaganda de abajo que tiene que ver con mercados, etc. Gracias. Sí, en latín. Creo que a cuestión sobre o Mediterráneo tamén a podría contribuir a contestar perfectísimamente Fernando, porque esa dimensión do Mediterráneo como espacio de interacción que na arqueoloxía e na prehistoria conocemos ben, é un feito que se mantén durante toda a historia e ata agora mesmo, non? O Mediterráneo é un espacio que crea unha coiné na que, como comentaba ahora Fernando, aplicando o tema aos impresores, podemos neste momento tamén rastrear o tráfico de ideas, o tráfico de personas, o tráfico de obxetos que levan con ela tamén ideas e que levan formas de facer que se moven no Mediterráneo desde sempre, pero, bueno, fundamentalmente creo que, bueno, non sei, iba a decir que entre o 1600 e o 1700 o Mediterráneo é fundamentalmente un espacio de interacción riquísimo, pero non creo que podamos separar isto do que pasaba antes con Bizancio, do que pasaba antes con Roma, do que pasaba antes seguramente con fenicios e cartagineses e demais. E ao mesmo tempo o Mediterráneo
e, como estamos sabendo, o espacio no que hoxe se están xugando os límites territoriales de Europa. El mesmo, pola súa complexidade, por exemplo, en España non é doado que chegue a pasar unha escena como esta porque temos o Mediterráneo por medio. Sin embargo, unha escena parecida a esta sí que ten ocurrido en Europa Oriental, cos últimos grandes desplazamentos de refugiados provocados pola guerra siria. Houve escenas deste estilo claramente. Pero non sei se queres consultar. No, realmente la única cosa que he recordado es precisamente con la entrada en Portugal se dan cuenta de la diferencia, digamos, de la política atlántica y del sistema atlántico. Y hay una bonita carta, siempre voy a las cartas y al archivo, lo siento, son mis lupas para mirar el pasado, tengo estas. En particular, una carta de Juan de Idiáquez desde Lisboa al marqués al cardenal Campbell, en la que le dice que no es lo mismo el Mediterráneo que el Atlántico y la perspectiva desde la que se hace es la perspectiva portuguesa. Y dicen que todo el sistema de organización tiene que cambiar porque está pensada para el Mediterráneo y que en el Atlántico se necesita un tipo distinto incluso de organización de las armadas, etcétera, etcétera. Esto es lo que he recordado en el momento. En relación con la densidad de movimientos del Mediterráneo antigua y presente, solo puedo decir que posiblemente nos permita ver un patrimonio que es un patrimonio no vinculado a la destrucción, sino vinculado a la construcción. Que en el fondo yo creo que las rutas, los movimientos de la población, en el caso en concreto yo pensaba en la frontera como un lugar que posibilita el paso, no un lugar que lo impide. Es decir, ver en la frontera no el muro, sino no ver la frontera, sino el confín, como presentaba antes, este confín de afines. Y en ese sentido me parece que el Mediterráneo es un enorme confín y que prefiero, quizá piensen que soy un poco buenista en esto, pensar en una construcción de signos de reconocimiento de lo común. Ya decía esta mañana que intento no utilizar la palabra identidad, es una palabra muy complicada, y prefiero el término que viene ahora de la historiografía americana, reckoning signs, que me parece que viene más de abajo que identidad, que suele venir desde un canon que se construye desde arriba. Gracias. Bueno, vou intentar ser breve para non acaparar moito tempo. Simplemente quería facer unha pequena reflexión ao principio e dúas preguntas. A reflexión é interna porque plantexámonos ter estas dúas charlas e esta mesa para abrir o Congreso e, sin embargo, por cuestións de axenda tivemos que cambialas e creo que foi un acerto porque persoalmente as dúas intervencións para mí parecen magníficas porque permítennos por unha parte facer unha lectura dende unha realidade distinta que a documentación na que nós non incidimos tanto onte en todo o que é a percepción que no momento hai da fronteira e como podemos comparala incluso coa realidade que se materializou despois nas construccións. E na parte de Felipe, eu creo que responde en certo modo a unha pregunta que tiñamos sobre a posibilidade, efectivamente, as fronteiras están aí, non as podemos evitar e tampouco creo que sexa necesario, pero sí que temos un patrimonio que é común e de algún xeito debemos buscar maneiras de xestionarlo. Entón, bueno, creo que ao final saiu ben este cambio. En canto á pregunta, bueno, máis que pregunta, creo que, non sei se unha suxerencia ou unha posibilidade de futuro, porque eu escoitaba, sobre todo o documento que comentabas, Fernando, e creo que sería moi interesante facer esa lectura acompañando o texto cos mapas, porque eu escoitaba a descripción que facía o canónigo
elevábame totalmente a determinadas imaxes que no século XVI estamos vendo en algúns mapas da fronteira, non? E que permiten visibilizar esa realidade. Ás veces, cando traballamos solamente dende a cartografía, faltanos todo o que hai detrás do elemento representado, non? E creo que comparando ou traballando de forma conxunta con estes aspectos pode ser moi interesante. E se logo engadimos a parte da materialidade, aínda mellor. En canto ás cuestións máis relacionadas coa charla de Felipe, eu agradezolle moito o esforzo, sobre todo sabendo que tiña que facer unha casi cábalas para poder estar aquí, o esforzo de recopilar todos eses datos e poñelos de maneira gráfica, porque é un aspecto no que sempre temos falado sobre que efectivamente tiñamos esa sensación de unha maior inversión e unha maneira diferente de facer dende o punto de vista da xestión, incluso da xestión económica, as cousas a ambos lados da raya, e creo que desa maneira son tremendamente visibles. Eu estou de acordo con que levamos moito tempo traballando sobre conceptos, traballando sobre o diseño teórico de como debemos xestionar o patrimonio e incluso legislando, pero dende o meu punto de vista segue fallando a xestión en algún, non sei se os planes de xestión, e non sei se, supoño que esa será a parte que debamos elaborar de maneira conxunta, non? Neses territorios transfronterizos, además de ter materialidades que non son comuns, onte falaba Rosario Álvarez, a presidenta, de como podemos visibilizar esas distintas fronteiras entre o que era o territorio da Galaequia e Portugal a través da pegada lingüística que quedan en determinadas zonas cando avanzou e recuou, é dicir, hai patrimonios materiais e inmateriais que debemos gestionar neses espacios porque son comuns, non? Entón, ademais de facer esa análise sobre canto se inviste en Galicia e canto se inviste en Portugal dentro destes planes transfronteirizos, creo que deberíamos ser capaces de analizar tamén, e falaría moito das nosas políticas a ambos países, sobre como foi esa, dende o presente, como foi ese investimento. É certo que Portugal tivo moito menos diñeiro, sabíamoslo polo primeiro Interreg, me parece que foron 6,8 millóns de euros, dos cales 5 foron utilizados nas fortalezas galegas e 1,8 nas fortalezas portuguesas. Vale, que pasa hoxe? É dicir, como se investiu eso? Que repercusión tivo? Tanto no patrimonio como a nivel social. E creo que aí tamén tenemos que aprender bastante do lado portugués. Perdón, sonríame ahora ao final da túa intervención porque houve un momento que pretendín para preparar a charla de hoxe chegar a facer unha revisión, unha certa evaluación que respostara a esa pregunta, non? Xa teñen pasado unha serie de anos, unha serie de convocatorias de fondos Interreg, particularmente o programa POCTEC, poderíamos perfectísimamente plantear a pregunta, vale, este investimento para que? Que produciu? Intentei facer algo dese estilo, pero deixei-no enseguida porque me din conta que non podía facer nada que non fora especialmente ingenuo sin facer algo que por outro lado non podía facer, que era entrar nun análisis que habría que facer realmente, porque se invertiron millóns de euros, pois é hora de preguntarse, bueno, cal é o rendimento, para que serviu isto. Pero mentre se fai ese análisis que sería urxente, eu mesmo no período de reflexións para preparar esta charla me encontrei reaccionando con certa sorpresa frente a miña propia impresión do que fora o programa de fortalezas transfronterizas no que nos traballamos, como ti ben sabes, e de repente me din conta que algo que sabemos en todo o que fallou, o que se fixo mal, o que se dixo de facer, en vez de outras cousas que se fixeron a mellor non servían para tanto, onde nos quedamos cortos, onde se quedaron cortas as administracións. Al lado de todo eso, sin embargo, hoxe é obvio que o tema da frontera e das fortificacións da frontera e a guerra teñen unha visibilidade, teñen unha
presencia no público que non tiñan fai 15 anos. Entón, mentras esperamos, que habrá que esperalo, pero sería exixible, facer realmente unha avaliación pormenorizada dos resultados de todos estes investimentos de fondos Interreg, polo menos podemos ter unha certa valoración subxectiva no que no fondo vemos que, bueno, todo se pode facer sempre mellor, teríamos que exixir facelo maior, pero podemos estar relativamente contentos porque algunhas destas cousas teñen posto na agenda das dúas comunidades cousas que de outra forma antes non existían, non se valoraban. Totalmente de acordo, porque eu quero volver sobre isto porque tampouco quero que quede a sensación de que as cousas no plan director e despois todos os procesos, proxectos, plans que seguiron de él foron negativos. Non negativos, sino insuficientes ou errados, ni moitísimo menos. Eu creo que hai cousas que había que facer e, de feito, creo que, ao final, esta reflexión sirve para aprender do noso propio traballo, e melloralo no seguindo. Ao final, estamos sempre dentro dun proceso de aprendizaxe. Pero é certo que, eu comentaba onte, moitísimas das accións que se están levando a nivel local, dende Xeiras ata... A min, o ano pasado, a propia Consellería ten neste momento un programa que se chama Mirando polo Camiño, no que dentro dese programa o que fan é un traballo de educación patrimonial. A min parece, o traballo que están facendo pareceme magnífico, pareceme unha pena que non o den máis a coñecer, porque onte que se falaba da necesidade da educación, de volver sobre a educación patrimonial, eso é algo que, por exemplo, dende a Xunta se está facendo a certo nivel, creo que habería que mellor investir máis, pero se está facendo. E dentro dese programa de Mirando polo Camiño, a min especificamente pedíronme que traballara en 2 colexios, un en Tomiño, bueno, os 2 en Tomiño, un en Goián e outro máis perto de Tui. E cando vin o traballo que os rapaces de ali editaron un libro sobre as fortalezas, magnífico, pero reconstruíron o castelo que tiñan na vila, traballaron con todas as fortalezas, fixeron un traballo de vaciado, etcétera. Eses rapaces van a ser os que os día de mañán estean traballando pola protección desas fortificacións, porque as coñecen, non? Entón, creo que eso é unha das bases nas que debemos... Ás veces traballamos sempre desde arriba e eu creo que temos que empezar a mudar as cousas por abaixo. No mes de maio, este mismo ano, unha asociación cultural de ali, que se chama Senraya, compraron unha casa antiga que estaba caendo, rehabilitarona e se dedican a comer ali os fines de semana e a levar xente para que lles conte cosas do seu entorno. E a mí, especificamente, pedironme que lles explicara a Raya. E como esas están facendo moitas actividades a nivel local e a nivel de concellos. A miña demanda era que siguen sin facerse dentro dun plan de xestión territorial que creo que debería ter determinados aspectos en común para todo ese patrimonio que, ao final, non é común, tanto a nivel dun lado da raya como a nivel transfronteirizo, non? Pero sí que creo que estou totalmente de acordo, o sea, que o que se fixo naquele momento polo menos creou unha revalorización das fortalezas e dese espazo transfronteirizo que sin ese traballo non sería posible, non? Oye, pero só para que quede claro, o traballo este que comentabas dos rapaces traballando coas fortalezas é unha iniciativa comunitaria que non ten ningún tipo de financiación dos fondos Interreg. Non, eso foi un traballo que fixeron no colexio, o sea, como que todos os anos traballan un elemento patrimonial e nese caso traballaron coas fortalezas, o ano seguinte cos petróglifos e así. Perdón. Tengo que contestar. No. Sí, tengo que contestar. Non vamos a dar segundas palabras. No. Sí. Porque tenemos que pechar. Sí, en relación con la cuestión, me parece que quizás sería bueno publicar la descripción de los confines y en relación con y me ofrezco a hacerlo
por supuesto, y en relación con otro punto, me parece que esta imagen de la frontera como algo que va más allá del monumento, incluso del lugar de memoria, y que se convierte en un signo de reconocimiento, tiene que ver con, como bien se ha señalado en varias ocasiones, con el paisaje. Y yo creo que hay que hacer, para poder comprender lo que está sucediendo con el patrimonio hoy en día, hay que hacer una historia de la mirada, una historia de la mirada sobre el propio paisaje y sobre los propios edificios. Recuerdo una frase muy bonita del diario de viaje del marqués de Jerónimo de Ataíde, que va desde Lisboa hasta Montserrat y Barcelona en 1600 muy poco, y de pronto va anotando cosas que dice o cual eu vi, y ahí hay una especie de mención sobre las cosas que ve, y hace toda una categoría, cosas que producen algo en la razón, cosas que producen sentimientos, un tipo particular de mirada que tiene que ver con las lágrimas, y va señalándolo. Yo creo que ahí hay mucho que hacer. Me parece que hay que hacer una historia de la mirada, la historia que quiso hacer en 1960 Luis Díez del Corral, en un texto iniciático, porque parece que hemos descubierto todo y realmente la mitad de las cosas están descubiertas. Cuando compara la mirada, dice que hay que hacer una historia de la mirada, compara la mirada asiática con la mirada europea, y yo creo que uno de los puntos centrales sería precisamente la mirada sobre el paisaje. En la presentación de Iago Seara ayer yo recordaba testimonios de viajeros que van a Lisboa y siempre 1580, 1590, 1600 van hasta Almada, porque hay una parte del viaje a Lisboa que es ir a Almada para mirar Lisboa desde el mar, desde la otra parte del río, no desde el mar. Y uno de ellos es un viajero sevillano, Porras da Cámara, que llega le hacen este mismo viaje y dice, en Sevilla siempre subimos a la ermita de Santa Brígida para ver el río y Sevilla desde un alto. Incluso cuando se hablaba ayer de la mirada de Valença desde Tui, de Tui desde Valença, me parece que tiene que haber una historia de la mirada detrás de la historia del patrimonio. Gracias. Bueno, imos a pechar este acto porque Fernando Bouza xa tiña que estar en camiño viaxando, dentro dunha hora ten que estar noutro lugar. Entonces, bueno, agradecerlles a todos a súa asistencia, agradecerlles aos ponentes as súas intervencións esta mañá, as intervencións do público, e que vai el público, vamos, para que a coordinadora diga dúas. Felicito a coordinadora vamos, polo éxito destas jornadas, e vai que ela se despida. Sí, quería, se me deixaras un momentiño. Bueno, eu simplemente quería, bueno, como sempre, dar as gracias, reiterar o meu agradecemento a tantos participantes, porque, como xa dixen o primeiro día, é xente cunhas asendas moi complicadas, costounos bastante conseguir xuntalos e poder levar a cabo este congreso, que por outra parte coincidiu na mesma semana coas jornadas de Patrimonio e Ríos, o cal xerou certo problema tamén a nivel interno, non? E tamén, bueno, foi unha mágoa coincidencia co tempo con estas dúas borrascas, porque de feito tiñamos 60 e tantos participantes e ao final o público asistente foi bastante menor, pero bueno. E por suposto agradeceros a vosa presencia. Comentar que tanto as jornadas de Patrimonio e Ríos como estas vamos tentar facer o esforzo de publicalas, non? E neste caso, no caso do Congreso, a nosa intención é incluir algo que creo que non abordamos, que é o propio concepto de fronteira. Ao longo de todas as charlas traballamos con distintos conceptos de fronteira, intentamos reflectir isto nas propias mesas, falando de fronteiras que unen, de fronteiras que separan, e incluso da
da propia construcción da fronteira a través de diferentes procesos, non? Fronteiras materiais e inmateriais que, en certo modo, se materializan ás veces coa presencia dun muro e ás veces coa presencia dunha liña de castelos ou de outro tipo de elementos. Entón, vamos publicalas, temos o compromiso por parte dos poñentes de poder facelo e intentaremos tamén introducir esta liña. E como Fernando ofreceuse a incluir a transcripción deste documento que creo que é interesante, pois intentaremos facer tamén dentro dun apartado de apéndices a incluir este tipo de documentos que ademais temos outro que tamén pode acompañar. Moitísimas grazas de verdade e boa fin de semana.